Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Nunca vi ninguna reforma administrativa, non que non funcionase, algunhas funcionen, pero nunca vi unha reforma administrativa que aforrase cartos. E aquí, como me comprometín, deixo unha pregunta, pois quedo á súa disposición. Moitas gracias. Primeiro, pois agradecer ao profesor Bastos a súa conferencia con ideas moi estimulantes sobre como racionalizar o gasto público. Segundo eu entendín, pois temos un problema que non funciona o tractor, o sea, que a economía española é menos productiva. Ese problema, esa enfermidade ten un síntoma que é a caída nos ingresos públicos. Entón, temos unha urxencia que é axustar o gasto público aos decrecentes ingresos públicos. Entón, podemos facer dúas cousas, unha é aumentar os ingresos e dúas, reducir o gasto. E dixo o profesor Bastos que podemos aumentar os ingresos, máis ou menos, aumentando os tributos, descapitalizando o sector público e tamén combatendo o fraude fiscal. Como iso é insuficiente, pois tamén temos que reducir o gasto. Vale, conseguiremos equilibrar os orzamentos, pero a miña pregunta é, que facemos para arranxar o tractor? Para volver a ter unha economía productiva. Se algunhas das medidas que podemos aplicar para equilibrar o orzamento a curto prazo teñen máis ou menos relación coa enfermidade que é a menor productividade da economía. Ben, para arreglar o tractor, é como faríamos nos para arreglar un tractor? Pois simplemente, se o tractor ainda anda, é dicir, a economía española ainda anda, non que está averiada, pero anda, e o tractor ainda anda. Pero ahora produce só 150, pois temos que acostumbrarnos a vivir con 700, poñer 50 no peto e aforrar o tractor. Me explico? Ou ben pedir un crédito para arreglar o tractor, pero despois temos que descontalo, que ainda producindo de novo 1000, temos que descontar para pagar o costo. En calquer caso, unha avería do tractor implica máis pobreza. Para calquer casa, é unha desgracia. Igual que se vos queima a casa, é unha desgracia, que implica que durante un mes tres que viven máis pobres. En España non se fixo así, en España non se quiso empezar a vivir máis pobres, sino que se nos falou dunha salida social de la crisis. Unha salida social de la crisis que consistía en pedir prestado para seguir vivindo como antes, pensando que iso iba a pasar, que era unha tormenta de verán, que despois a propia dinámica de crecemento da economía curaría eso. A única solución a corto plazo é vivir con menos. Qual é a solución? A solución das crisis sempre foi fácil, sempre foi a deflación de precios e a deflación de salarios. É dicir, se o tractor produce un 25% menos, temos que vivir con 25% menos. Os funcionarios xa o notamos, e a varios daqui de vostedes son funcionarios. Os funcionarios, máis ou menos, nos recortaron o salario un 25%, sumando a inflación máis os sucesivos recortes, un 20, un 25%, según o nivel de renta. Se o tuviéramos feito ao principio, se nos baixaran o salario o primeiro día da crisis un 15-20%, non estaríamos así agora. Estaríamos salindo da crisis. Non quixemos, pois ainda por riba de ser máis pobres, temos que pagar a débeda que pedimos para seguir vivindo como antes. A única solución que hai, baixar salarios e aforrar. Que hai que reducir. Neste caso, habría que reducir impostos, non subilos, e reducir o gasto público na mesma proporción. De tal forma que as propias dinámicas da economía levasen a un non incremento da débeda, que é o que nos lastra nestes momentos, e a que a propia dinámica de medre económico permitise de novo financiar o nivel de gasto que temos agora. Non sei se me explico. Sí, pero un pouco a miña pregunta ten que ver con, vostede fala de reducir o gasto pois en todos os departamentos coa mesma porcentaxe, Sí. Sobre todo nos capítulos de gasto que concentran a maior porcentaxe de gasto público. Pero eses capítulos de gasto teñen distinto efecto na enfermidade que é a competitividade da economía. Entón, non é contraproducente reducir na mesma porcentaxe todos os capítulos de gasto. Que sabe máis ou menos. A ver, tamén outro. Os gastos están priorizados. O gasto está priorizado porque calquera que veña un orzamento ve que hai cousas nas que se gasta máis que a outros. Dicir, Schumpeter decía que o orzamento é como o esqueleto é como unha visualización práctica da política, é unha visualización práctica do poder político. Vendo un orzamento podemos ver quen manda máis e quen manda menos.
xa están priorizados. Ti non podes recortar de onde non hai. Tendrás que recortar de onde hai. Por eso digo que recortar un 5%, primeira parte de evitar conflitos políticos, evita involucrarse en procesos planificadores, neste caso, de planificadores do recorte. E digo que se non se pode planificar o desenvolvemento, non se pode planificar o recorte, porque non se pode saber cuáles partidas a priori son máis ou menos importantes. Todos sabemos para nós cuáles son as máis ou menos importantes, pero eso a nivel social non se pode elaborar. E vostede o que está dicindo é que o goberno necesita determinados gastos para favorecer o desenvolvemento económico, para salir da crise. É o que está vostede máis ou menos insinuando. Non, que hai determinados... A ver, eu entendo que o gasto non é todo igual, que non é o mesmo gasto corrente que os investimentos, e que hai investimentos relacionados directamente, se comparamos pois, como son as economías dos países do noso entorno, coa produtividade a medio prazo da economía. Sí, pero o problema é determinar cuáles, e é discutible se determinados gastos de desenvolvemento desenvolven ou fan daño, porque eu máis ves eu, por exemplo, eu son moi crítico coas subvencións, coa política de subvencións. Por exemplo, agora estáse falando de crear emprego juvenil e subvencionar o emprego juvenil. Eso, a mí, personalmente, parece absurdo. É fragmentar o mercado laboral, porque eu teño amigos e amigas que teñen agora 30 anos. A subvención do 30 anos recién cumplidos. A subvención do traballo juvenil beneficia e se perxudícalles. Falles un daño enorme, porque a partir de agora ninguén os vai a querer. Porque calquer traballador nos anos suicio collerá un traballador de 28 anos porque leva subvención frente a un de 30 que non a ten. Entón, estamos dando traballo a uns a costa de outros. E a subvención é algo semellante. Subvencionar as empresas a costa de outras empresas. Es decir, se eu monto unha empresa nova, me subvenciona. E o panadero que está instalado xa. Por exemplo, se monto unha panadería, me dame unha panadería, digo que innovo facendo pan e contrato un rapaz de 20 anos. Todos son subvencións. E o panadero instalado, que ten un home e unha muller de 30 anos aí traballando, como resiste a miña competencia? Doulle traballo aos meus e despido a él. Non hai traballo neto. A forma de crear riqueza é crear un marco xurídico estable, un marco de emprendimento estable, con leis claras, con poucas regulacións e con poucos impostos. Esa é a forma de crear un emprego. Cuidado. E dese marco de riqueza, onde salen as administracións ricas? Porque nós pensamos moitas veces que as administracións son ricas porque temos moitos tributos e recaudamos moito. É ao revés. É mellor o 10% de moito que o 50% de nada. E iso é que telo claro. É dicir, uns impostos moi altos nunha economía baixa recaudan menos que poucos impostos nunha economía grande. E hai que dicir, se a economía productiva medra, non se preocupen. As administracións serán ricas e os sueldos dos funcionarios serán ricos. Pero para eso ten que ser rica a sociedade. Nunha sociedade pobre, os funcionarios serán pobres e a administración será pobre. A eso me refería. Digo, boa parte desos gastos non se pode predeterminar a priori cuáles son os bons e cuáles son os malos. E, desde logo, os proxectos de desenvolvemento casi nunca funcionan. Miren, os Arares estudian moi ben a Unión Europea. Dígame rexións da Unión Europea que saíran de pobres con axudas. A parte de Irlanda. Irlanda non foi polas axudas. O que eu sepas, rexións objetivo 1 siguen sendo as mismas desde os tempos remotos. Sin ir moi longe, moitas das españolas saíron de pobres. A Grecia ou as italianas saíron de pobres. Moitas outras. Que? Para empezar, a nosa, como moitas outras. Bueno, non é comparable. Sigue sendo objetivo 1 ou estamos chorando para seguir sendo? Bueno, pero non é comparable. O Produto Interior Bruto de hoxe co dan... Non comparable, pero siguen sendo objetivo 1 e ese tipo de cousas todas. Sí. Porque ahora o objetivo 1 se calcula de outra maneira, pero non porque se porque dicir que pobre. Andalucía nos enterraron miles de millóns nela. Pero Extremadura. Claro que mellora. Pobre agora que antes. Claro que mellora, pero tamén mellorou Bulgaria, tamén melloraron outros países, que dicir, con respecto a sí mesmos, porque dicir que con Claro, creo que se trata é de mellorar con respecto a sí converseron. Pero a conversencia non é o objetivo en sí, o que se trata é de axudar os que teñen menos riqueza, pois para que tamén vayan sendo cada vez máis competitivos. Sí, pero digo que é unha fonte de gasto enorme, pero non lle veo os logros. Bueno, eu teño 34 anos, a miña memoria me di que Galicia e outras moitas comunidades autónomas e outras moitas rexións da Unión Europea as que fun coñecendo están moito mellor hoxe que hai 30 anos. Están mellor, claro, pero que todo o mundo está mellor,
pero no caso dos países do sur, que precisamente eu entendo que eso explica grande parte da nosa crise, porque nos financiamos pois, de forma ficticia, con moitos cartos que chegaron dos países do norte da Unión Europea e non investimos ben, efectivamente. Pero sí que temos moito máis capital que pode xerar uns beneficios agora que antes. Estaríamos moito peor. Nese aspecto, sí. Bueno. Digo a nivel relativo. A nivel relativo. Claro, digo, A pregunta é como estaríamos en esos o casos. único país que medrou que saliu isto foi Irlanda. Pero o terceiro país máis rico de Europa. Bueno, casi vamos a deixar Sí. preguntar, porque senón estamos monopolizando. Sí, A ver. Dicía vostede antes que a fusión ou reducción de concellos non sería unha medida efectiva de reducción do gasto, No. senón unha redistribución do poder. Pero, de feito, hai concellos pequenos, incluso de menos de 500 habitantes, que non poden proporcionar servicios mínimos aos seus cidadáns ou que non teñen ni para pagar as nóminas. Entón, como resolvemos ese problema? Non sería máis razonable fusionar varios concellos e que entre todos poidesen obter unha maior eficacia na prestación de servicios? Moitas gracias. Pero por eso estaba dicindo eso. Quer decir, sí, por exemplo, nun concello destos grandes, ora máis grandes, eu fixen algúns cálculos, chega máis tempo chegar á nova capital que chegar á capital da provincia. Non sei se me explico. É o que expliquei antes da lei de Borsodi. Se non poden pagar as nóminas, é que xa non tendrán nóminas. Decir, obviamente, un concello pequeno ten menos servicios que un grande. Tamén, obviamente, o terreno, vivir ali é máis barato que vivir nun concello grande. Decir, a xente vive nas cidades porque ten unha serie de servicios que non ten no campo. Ten mellores tendas, ten teatros, ten cines, ten todo tipo de administración ao lado. E iso paga. Como pagan en precios máis altos no piso. Ou un coste máis alto de transporte. Ten que pagar eso. Unha persona que vive no rural ten menos servicios, pero tamén ten menos costes. Non sei me explico. A idea de homogeneizar servicios non se pode plantexar. Non podemos poñer unha casa da cultura ou un teatro en calquera aldea. Non podemos poñer todo tipo de bens e servicios en todas partes. Tampouco porque a xente non os demanda, senón se mudaría as cidades. A xente prefire, a mellor, ter unha casa máis grande, cunha finca, e unha cidade, quen pode terse ese luxo? Quen pode ter no centro de Santiago, no centro de Madrid, unha casa grande de 100 metros, 200 ou 300 metros, cunha finca de 2 metros? En Madrid, quen pode pagarse ese luxo? Ninguén. Se paga con menos servicios. E a xente opta, nese mix, opta por unha cousa ou por outra. Pero digo que moitas veces centralizando o concello non vamos ganar nada, porque empeora moito a calidade do servizo. Non sei se me explico. Porque despois tens que desplazarte. Se tens que levar os nenos a unha escola que está a 30 km, tens que ir a desplazarte para facer un recado ao concello 30 km, que raio de ganancia hai aí? De acordo, perdes ganas en eficiencia, pero perdes no que chamamos na distribución. Por eso poñía esos exemplos do mercado. Hai dúas leis en contraposición, non vos engañedes pola escala. Por un lado está a escala que certa, pero por outro lado está a lei de Borsodi, que mata os beneficios da escala. Se non habría todo unha cousa sola de todo. Unha tenda de zapatos para toda España, unha tenda de pan para toda España, e non hai. Repito, ti para que prefires o bar debaixo da casa? É eficiente o bar? Ten os mesmos servicios ese bar que o bar do centro? Tienen un ron Colós de 10 años no bar debaixo da tua casa? Teñen café de 7 gramos Mountain ou cosas por estilo? Teñen un café do que hai ali, un sobre de azúcar, pero prefires eso a ter un bar con todos os servicios e te quedas desplazarte 20 km, o que sí? E se prefires nun bar, porque non prefires nun concello? É a pregunta que pago eu tamén. A xente quere o concello cerca da casa, aínda que o concello sea peor. Como ti prefires o bar debaixo da casa, ou a zapatería ou o quiosco, aínda que non teña a prensa estranxeira ao lado da casa e non ter que ir a Coruña a compralo. Ah, que sí. Pois é a mesma lógica que funciona con eso. Pero e aparte, xuntando concellos, por exemplo, que é aforras? Empecemos a enumerar os aforros. Funcionarios, os que hai, seguirán estando, pois son funcionarios. As máquinas ou as vendes con perda ou tes que ter as mesmas máquinas. Donde está o... Eu intentei facer os aforros, non veo os aforros eu por ninguna parte. O sea,
Al medio plazo que habría algo menos de funcionarios, pero a corto plazo no. Non acabo de verlle o aforro así a gran escala. De feito, se te fixen os concellos galegos a comparten secretarios, se comparten un montón de cousas. Túranos pos días, cosa o cual é razonable. E é razonable que se desprace o secretario e non a administración inteira. Sí, pero os políticos de concellos pequenos casi non cobran. Pero cuidado, que ademais eliminan... A veces os concellos máis pequenos, pois, non sei, tamén hai, se favorece máis as redes clientelares ou, non sei, me parece que o mellor canto máis grande sexa, a veces evitan outras cousas tamén. Porque en Madrid así non hai corrupción. En París. Mire, os últimos presidentes da República Francesa están os dous condenados. Un condenado a prisión, para que está foi indultado, que se chamaba Chirac, e outro imputado que se chama Sarkozy. É dicir, non hai menos corrupción a maior escala. Cambia, incluso a corrupción é dunha dinámica peor. E se aforran políticos, é certo. Pero voulle dicir unha cosa, eu voulle defender aquí os políticos. O político, normalmente o alcalde, é dos funcionarios que hai no concello, é o que máis horas traballa. Porque traballa todas as horas, eu, polos que conozco, non quero dicir que os demais non traballen, pero digo que o que máis traballe é un funcionario, normalmente o máis próximo, o que anda, que se desplaza, sobre todo os concellos pequenos, que se desplaza por todo o concello e o que está normalmente disponible as 24 horas do día. Non creo que sea o funcionario máis caro de todos. E o que arranxa os pequenos problemas do día a día. Bueno, é a súa opinión. Sí, bueno, é que senón non ganas eleccións. É a miña opinión, polo menos. Polo que veo eu, os alcaldes, cacique vello galego traballa duro. Traballa da mañán á noite, o teño visto en 2 bodas, comendo 2 bodas no mesmo día, teño 3 comunións, todos os enterros, e está ali atendendo a xente. Fala de precisamente, dixo a palabra de cacique, pois eu creo que sí, que nos concellos pequenos son mellores as redes clientelares, se favorecen os concellos máis pequenos, ou non? Sí, porque eu, conmigo, me parece que... Porque eu estive en defensa dos caciques. Algunha vez. Eu pregúntolle. Sí, non, eu defendo, non o que eu defenda, é que a alternativa me parece peor. É unha longa discusión, non? Pero dicir, o cacique é unha forma de facer política basada na confianza e nas redes personais, e é política. A política tecnoburocrática, como chamo, é unha política basada na técnica, basada supostamente en uns supostos conocimientos técnicos derivados de algún tipo de estudios esotéricos que se faga, pues, en algún tipo de ciencia, que diga que vostede está máis capacitado técnicamente para fornecer determinados recursos. Eu prefiro a política personal, de relacións personais. Non é menos dañina, nin é máis mal. Non é dañina se te levas ben co alcalde, pero se te levas mal, nun concello máis grande, evitas o mellor desastre. O concello máis grande simplemente non ten acceso político. É dicir, que a capacidade de defensa dun individuo frente a un político, por exemplo, se un acto administrativo que lle nega unha licencia no Concello de Madrid, como resolve eso? Por exemplo. Porque eu conozco casos en concellos grandes que simplemente por desidia de algún funcionario ou desidia de algún responsable tardan 2 anos enteiros en darlle permiso de apertura. Usted sabe cales son os costes financeiros de manter un negocio fechado 2 anos enteiros? Pode imaginalos? O ter unha empresa fechada 2 anos enteiros sin licencia solo en costes financeiros? E que defensa ten vostede aí? Qual é peor? Donde ten máis capacidade de defensa vostede? Sí, a ver, no concello pequeno tes máis acceso, que digo vostede, si tes máis acceso ao político, pero non sei, o tema, si que me falas do tema caciquismo, non entendo moi ben, non sei. Porque digo, se te levas ben co alcalde, sí, pero esa mesma licencia, se te levas ben, igual os tes enseguida, pero como te leves mal co alcalde... Pero o bo do cacique é que hai moitos caciques. Hai unha... En economía chamanlle federalismo fiscal, ou chamanlle competencia tribut, que como se di técnicamente. Básicamente, que se un cacique se porta moi mal cos seus veciños, vai vostede o cacique de al lado, que compite con el e monta empresa. O cacique é ladrón, eu non nego que non sea ladrón. Non estou defendendo o cacique, estou defendendo o cacique frente a alternativa, que é moi distinto. O cacique me parece un ladrón, me parece unha persona corrupta, este tipo de cosas. Aí estou de acordo con vostede. Pero me parece, como forma de administrar, menos mala
Menos mala que a fusión de municipios. No, non que a fusión de municipios, hombre, non me refería a eso. Me refiro, que, por exemplo, que un político técnico de Madrid ou de París ou unha cosa así polo estilo. Bueno, pero habrá hai unha solución intermedia. Que non é menos ladrón que o outro, en moitos casos, non digo que tampouco todos sean ladróns. Pero, Digo, pero a mellor hai unha solución intermedia entre o pequeno e o grande, pois unha solución media. Sí, pero digo que non hai unha escala determinada. Igual que non hai unha escala dun bar, non hai unha escala dunha tenda. Non hai unha escala dun concello determinado. E digo que moitas veces se vende a fusión ou non só de concellos, a de concellos é un exemplo, a racionalización das administracións, a crear unha dimensión de administracións como unha especie de panacea que aforra diñeiro. E digo que eso non aforra diñeiro. A corto prazo non aforra diñeiro, simplemente reasigna poder, reasigna competencias, pero non é unha fórmula de aforrar. Digo que a única forma de aforrar que hai ou reducir os gastos de funcionamento da administración ou reducir os gastos que se destinan ás partidas da administración, pero non racionalizar. A racionalización é unha medida que se vende moi ben, repito, que parece moi lógica, pero despois, como lles puxen estes exemplos, entendo eu que non é tan lógica como parece. Bueno, pois, gracias. Preguntar máis que despois o profesor Blanco, que senón estou quitando o tempo ao profesor Blanco. Comentou antes que en relación ao gasto da sanidade é un gasto importante O gasto da sanidade debe ser sí. É un gasto bastante elevado, non? En Galicia. 30% do gasto... Noutras comunidades autónomas como na de Madrid estánse levando a cabo políticas de externalización ou privatización da xestión de determinados servicios da sanidade. A corto plazo unha especie de repulsa pola cidadanía, pero nas últimas enquisas hai unha aceptación por parte dos consumidores desos servicios. Unha aceptación e unha satisfacción. Quería saber se sería posible implantar aquí en Galiza que supón que reducción supón no custo en relación aos presupostos e se ve ben ese tipo de políticas. Non moi ben, mire, pode parecerlle raro, porque eu son moi liberal, pero que a mí é unha especie de fórmula mixta. E as fórmulas mixtas a mí non me acaban de convencer. Eu entendería un sistema... Podes a privatizar o sistema suizo ou o sistema holandés de prestación de servicios sanitarios. Este tipo de sistemas son sistemas de concesión. Se lle dá a concesión, sobre todo da xestión hospitalaria, non da médica, da xestión do propio hospital, etc., a un tipo de empresa. Pero este tipo de cosas se ensayaron coas fundacións en Galicia e hai un problema que non é totalmente, nin o sistema totalmente privado, nin é totalmente público. Por tanto, un enfermo tendese a facer o que se chama o descremado. Quer decir, que se un enfermo ven ao meu hospital privado e é un enfermo moi costoso, tendo a emplumarllo o Serga Xeral. Que é o que pasaba, por exemplo, en algúns hospitais da rede. Que os enfermos caros, como a mí non eran rendibles, yo se emplumaba o sistema xeral. Entón, porque era un sistema mixto. Se fora un sistema totalmente privado, e vou por un seguro, non podo descremar. Porque senón o seguro se arruína. Se o seguro empeza a non atender a seus clientes, se arruína. E o mesmo, o sistema público ten que atender a todo o mundo. Pero un sistema mixto ten problemas, non acabo de velo ben. De feito, hai un problema serio, por exemplo, no Hospital de Vigo, que non dan topado financiamento. Empezaron unha cousa semi-privada e non dan topado financiamento. Non son moi partidario dese tipo de solucións. Algúnas cousas poden ser, pero eso non é estritamente unha privatización, é un outsourcing, é unha concesión externa de prestación de servicios. Que en algúnas casos, por exemplo, a mellor na cafetería ou noutro tipo de cosas, é máis normal que se faga así, non? Pero na xestión pura, non. En ese suposto non se estarían optimizando os recursos? Non creo, porque, repito, é como o bono cheque escolar, non é un incentivo a forrar. Non, porque a concesión dase por unha cantidad e o resto vai para beneficio, non vai en servicio público. Aí sistemas mixtos non me convenzo moito. Cando dice que hai que cortar ou recortar donde non hai non se pode recortar, facendo referencia nos orzamentos ao que supón a educación e a sanidade. Sí. Eso que hai no orzamento, pero eu creo que hai que recortar donde, iba a dicir sobra, igual non sobra en ningún sitio, pero donde menos falta fai. Porque o mellor en sanidade e educación, que supón eu creo que en torno a un 60 ou 62% do presuposto da Xunta, igual é máis necesario manter aí e igual é máis factible recortar en outras partidas donde sería menos necesario. Ou incluso reorganizar ou reaxustar esas propias áreas. Un mínimo exemplo.
Hai centros educativos donde no seu día tiñen ao mellor 200 alumnos e agora apenas chegan aos 20, donde o seu radio de calefacción e alumbrado supón que non está acotado a ese espacio que ocupan. Entón, están quentando un edificio para 200 alumnos con 19, por exemplo, e podría reestruturarse eso. É un matiz. Cuidado, pero, perdón, eso tamén se costa como gasto en educación, Sí, sí. E non sempre máis gasto en educación é mellor, Nos gastamos máis en educación que Finlandia. Por eso digo que o mellor reorganizar ou redistribuir mellor os seus propios orzamentos. A profesora Ares, cando dicía que dos fondos que recibimos de Europa, distintas rexións, ora estamos mellor que fai 30 anos, solo faltaría, pero a pregunta é, estamos igual de mellor ou na mesma proporción ao recibido? Porque ao mellor recibimos 30 e melloramos 10, quer dicir que perdemos 20 no camiño, e o desequilibrio sigue sendo non igual, un pouco peor, porque os demás foron medrando e non só medramos en un 10 en vez de un 30. Unha pregunta. Eu fixen unha afirmación moi simplista e tamén dixen, creo recordar, que algúns deses investimentos non se fixeron ben e non se priorizou da maneira máis idónea, pero eu entendo que sin algúns deses investimentos estaríamos hoxe en peor posición para poder reactivar a economía. Eu non entendo como obxectivo acadar o mesmo nivel que outras rexións, senón, pois, mellorar a nosa capacidade de crecemento. Se a mí me recortan un 10% o salario, ou será os profesores nos recortan un 10% o salario, o gasto en educación baixa, pero a calidad da educación non ten por que baixar. Eu son igual de burro mañán. Quer dicir, non vou dar a clase mellor. Se me suben un 10%, non vou dar a clase mellor, e se me baixan un 10% non vou dar a peor. Eu dou sempre máis ou menos o pouco que sei. Intento dalo. Non sempre un recorte implica unha reducción da calidade do servizo. Simplemente é un recorte. Por exemplo, o gasto en aulas. Non hai ningunha proba empírica de que incrementar determinado número de alumnos en aula disminuye a calidad da educación. Mais ben tende a ser o contrario, por exemplo. Pero hai o tópico, o mantra, outro proverbio máis, de que cuantos menos nenos no aula, mellor. Eso é falso. Non hai ningún estudio empírico que demostre que menos nenos nun aula sea mellor. Ningún. E hai profesores que se dedican toda a súa vida a estudiar eso, e ningún. Pero é un tópico. E seguimos funcionando con tópicos. Pois moitas gracias, entón, e perdonen porque toca a conferencia moito máis interesante que a miña, seguro, do profesor Blanco. Moito gusto.